Ola a todos. Cando eu era pequena, había un son que aterrorizaba os nenos. Era o chifro do capador. Normal, porque cando se poñían a capar os animais, os pobriños berraban e berraban e os nenos marchábamos aterrorizados. Pero, de feito, o capador era unha figura moi importante porque coñecía as persoas, os lugares ás veces moi afastados que percorrían a cabalo, a pé ou en mula. Bueno, por que vos conto todo isto? Pois porque o protagonista desta noite é gaiteiro e capador, o cal xa nos parece un luxo auténtico. Esta noite, con Ramiro, que é como se chama o protagonista, imos falar de música, de cando tocaba cos veciños con 6 ou 7 anos, de cando as mozas os contrataban para ir a animar as ruadas, de cando os contrataban para ir ás festas, pero tamén queremos que nos fale do seu oficio. Así que, se algún de vos non sabe moi ben como era iso de capar os animais, que quede, porque esta noite en Alalá temos o capador de muras. E digo eu, os gaiteiros aprendían a forza de tocar, repetir e repetir. E a ser capador, como se aprendería? Aquí me presento eu, Ramiro Capadori. Sempre fui moi divertido, ainda son algo, pero non tanto como antes. Era bailadori, cando se podía bailar ben, nas pernas, que agora non queren bailar. Era algo pillo para as mozas, algo de todo. Algo de todo, sí, señor, porque dicir só deste home que ten corte de capador non é exacto. Ramiro é bonachón e alegre, sesgos dados pola profesión. Capando coñeceu xente e historias. O seu territorio ia desde Forcarei ata Silleda, iso si, casa por casa. Pero o capador naceu en Muras, naceu, medrou e reproduciuse ata 7 veces. Para alimentarse mellante prole criou gando e cultivou a terra. O tempo sempre o aproveitou ben, porque de novo capaba polo día e ia ruadas pola noite. Aquelas xuntanzas nas que Ramiro tocaba empechado e cantaban aberto para que as mulleres o oísen ben, porque habendo mulleres, o capador sempre ia ás festas acompañado dun elemento delicado e íntimo que manexaba e manexa con mestría e que ama profundamente. Para min a gaita é moi divertida. E se afina ben mellor e se sinto outros gaiteiros tamén moi... Gustaba moito oílos. Cantos máis gaiteiros oi, máis me gusta escoitalos, como tocan. Dos dantes a malos da hora. Nenos, cando éramos pequenos, tiñámoslle moitísimo medo ao capador. Sí, era verdad. Ti víalos correr cando chegabas? Vía. Eu iba a cabalo e vían, sacaba o chifro. En primeiro non, pero que sacaba o chifre e tocaba. Vía que ni Dios, labraba. Eu, non, meus amiguinhos, volvede para aquí que eu non vos fago mal. Volvede para aquí, eu non lle vino coa cara ao capador, eu corría. Houve un capador vello, metíase moito con rapaces. E dicíalle, vinde para cá, que xa leva aquí 2 na alforxa e ainda me faltan outros 2. Daquela, pero era así, era un home malo, non era cariñoso para os rapaces. Mi madriña. Tes o chifro aí? Teño. O chifro que era de teu pai e de teu avó. Sí, teño. Como
era o asunto? A xente chamábate a casa ou que? Como se facía eso? Porque antes non había A teléfonos. xente, eu iba a feira isto, a Bandeira, a Silleda, por aí a Forcarei, e a xente iban moitos á feira, e outros iban por avisar o capadori. Canto cobrabas por capar? Vouche dicir o que fixen un día antes de comer. Sí. Salimos daqui á mañán e fomos comer a Silleda a 1:30. 14.500 pesetas ganadas. 14.500? Sí. Á tarde fixemos outras 12 ou 13 ao menos. Mi madriña. E non dei terminado, xo, senón facía 30.000 pesetas. Eu andaba con unha mula ben aparelladiña, esquiladiña aquí, todo así, un risco da clean, non sabes? Bueno, entón ti chegabas, non? Chegabas a casa, tiñan o porco ali xa, ou a porca. Eu chegaba a casa, a mula xa tiña acostumbrada que onde había unha cancela, jurraballe así co peito ou co fociño, e se me abría a cancela, e a cancela volvía a cerrar de seu. Anda. De ser de entrar para un aro ou así, Estaba para ir todo ao automatizado. atallo. Canta xente podía agarrar ao animal? Ser moi grande, de ser de 100 kilos para arriba, estos cara chamaban 2 ou 3 veciños. Se cara había 2 detrás e 2 na cabeza. Déxeme ver. Pínchalo con isto. Sí, sí, coa cuchilla. Ajulla sí. e a Mira, cuchilla. collo así, mira. Así ou así, mira. Pero así se queda máis práctico, pínchalo así. Collelo a viña e prétalo ben para que faga duro. Entón farlle, ras, e xa sale o ben por fora. Como tes os dedos apretando para que faga duro, ves? Sí. Está apretando e pincho aí ras, e xa se botou a viña fora. O secreto. Bueno, o capadori, aprendendo un que queres aprender, un novicio, vai explicando como é. E vais corrigindo, vais practicando, capando, e o capadori, veteranos, enséñalle como, vai enseñando como se fai. Eu, con esta ajulla, con esta cuchilla, teño ganado moitos cartos. Ai. Ajá. Así. Ahora que, agora Ramiro, agora o noso. Nin que os operan, que non berran moito. No, terra máis se lle por o pero pescozo. Moito máis. Mira o tempo que leva. Mira o reloj. Cando empeza a capar un, a ver o tempo que me leva. Lévame por aí medio minuto, ainda non. 4 segundos a máis. Gusta o teu traballo? Sempre me gustou moito. Mira, desde que aprendín, eu para min capar era un gozo. Era gozar e capando. Pero non che daban pena os pobres animaliños. E nas porcas moito máis. Non, aunque sangrase ou como fose ou tal, non facía daño ningún. En cambio, se vía unha persona sangrando, mareábame. Mira, máis de tiñas fama de capador limpio, que se di. Limpio quere decir Eu capaba limpio, sí. que non... Moi limpiña, se viñan sucias da cuadra, mandaba as lavar antes. E morríanche moi poucos animais. No, apenas moría. A capar podíades pasar varios días por aí. Sí, eu botaba 15 días sin vir a casa. Capando todos os días, canto podía morir. E a vez que máis botei 21 días sin vir a casa. Ese día viñas cos Levou cartos que che salían polas orellas. Levou unha muller, unha muda a Silleda, dixe, se non veño para tal día, lébrame o día da feira de Silleda, unha muda para me cambiar. 21 días. 21 días. Capando. Sí. Por que se capan os porcos? A máis as porcas. Porque se non andan os da cabalo dos outros, sí. Dunha vez, nunha granxa andaban 13 porcas, montou unha nunha e outra por detrás noutra, e outra por detrás noutra, 13. E máis, engorda moito mellori. Porque antes había unha raza de porcos que engordaba mal, eran máis estreitos. Xa. Entón querían poñer carne e había que capalos, senón non se daban engordados. E ten que ver o que un porco este capado ou non co sabor da carne? Sí. Sí, non? Sí. Porque din que cando a carne sabe así como rara, Sí. a bravío, e Claro, queda un porco sí. sin capar. É certo eso? Sí, o porco máis que a porca. E que outros animais capabas? Capaba carneiros. Años novos, corderos logo, Sí. Corderos son os grandes tamén, pero Sí. puixos tamén. Sí. E bois grandes, bois dese de puesto, capei cada un. Deu a verlo ben a patada nunha rodilla, que fun a agarrar a rodilla un pouco, e despois volvín así medio enfadado, e nin que pateas nin o demo. Suxetar a un boi para capalo, Sí. como se aguanta un boi? Hai que atalo a un árbol ou unha arjola por aí ben amarradiño, ben xusto, que non anda moito tal. Pero o que lle botar as mãos aos huevos encollense, non dá unha patada para nada. O que é pedra a apertar. O que lle pedra a apertar, miña filla. Home, claro, Ramiro.
Mira, dixéronme que cando ibas ás casas, que ás veces que te metías cas mulleres un pouco, cas mozas. Bueno, pero de palabra. De palabra, sí, claro, non digo nada. Sí. A ver, como era ese asunto? Sí, bueno. Dicíalle bromadas, chistadas de tal. E ás veces dicíalle unha, moi guapa ese. Ai, me ca. A sacar a vista de 3 ou 4 que había ali, ou máis mozas, ou así. Vai chaspagar o corpo. Dicía yo, botaban as áreas todas. Vai chaspagar o corpo, era moi guapa demais, E elas gustaban que dixeses que eran guapas. Como moitos sitios de montaña, facíanse no inverno moitas ruadas. Esta zona particularmente, xunto coas montañas de aquí do lado, do norte de Ourense, era unha das zonas de Galicia onde máis se fixeron, de feito sobreviviron hasta hai pouco, por aquí, por Beariz, Forcarei, Avión, toda esta zona. Entonces as mulleres pois picaban nos mozos coas coplas, pois dicíndolles cousas coas coplas, eles contestaban e así empezaban ese xogo, eso que se chama aquí en Galicia facer o amor, que non significa pois exactamente o que significa en castelán, senón que significa o xogo amoroso, non? O de, bueno, pois emocear. Ramiro, por exemplo, foi moitas veces a tocar esas ruadas. Pois vamos a entrar aquí dentro, a falar con esta xente que xa que non a vin. E despois xa armaremos aí un pouquinho de festa, con as pandeiretas e a gaita e tal. E vamos aos bailes por aí, e as ruadas que había, e veña cantando polo camiño, botando a truxos. E o truxaba moi ben, pero agora estou fónico, é do tabaco, non sabes? E a truxos e cantar e vamos antes para un bar e do bar salíamos cantando, festeiro, moito, moito. Gustaba máis ir ao baile que ao salón. Vamos, co cine, moito mellori. Hola, buenas, amigos, hombre. Canto tiempo sin vervos. Me alegro mucho. Hola. Félix, Pepe, Maruja, me alegro mucho. As solteiras son moi as solteiras son moi as solteiras son moi pirulín, son moi pirulín, son moi puras en amores. As casadas tamén fo, as casadas tamén fo, as casadas tamén fo pirulín, tamén fo pirulín, tamén foron como elas. E os homes dan o cu, e os homes dan o cu, e os homes dan o cu pirulín, dan o cu pirulín, dan o corazón por elas. Ainda son agora divertidas, la canto máis antes cando era nova. Cantar, mi madre, iso era maravilloso cando éramos novos, agora non cantamos tan ben, pero... Toleamos, que agora divertimos máis que cando éramos mozos e pouco máis. É música é unha maravilla. Ten algo de todo. Cando estás triste, a música tamén te pon moi alegre. E se estás alegre, ponte máis alegre. Ramiro moi bo e ademais é capador e hai que ter cuidado con ele, En primeiro lugar, non se pode facer demasiado confianza, Ainda hoxe, onde vai Ramiro vai a gaita. Ao comer ali nos cada no pulpeiro, sacase de gaita e os outros pandeireta e canto. Que veñen gaiteiros poderosos, acordeonistas. Armamos cada follón del caralho. Que eran as ruadas? Que eran? Pandereteiras, tocaban panderetas, se cadra un home máis unha moza, un moza e unha moza. As mozas botaban cantigas, tiñan ali un mozo e botaban indirectas aos mozos, cantando, non sabes? En cantigas desas, botaban indirectas aos mozos, picardías desas. E entonces, os mozos cantábanse, despois iban collendo a pandereta, e despois que lles botaban ardendo. Os homes tiñan moito papo, non? Porque elas pagaban os músicos, limpiaban os sitios, e eles iban a bailar. Elas a bailar. E antes íbamos para a taberna, que aí na Araña había unha taberna. E dunha vez, eu como ainda era amigo de Trangalleiro, algo Trangalleiro, por esas cousas, dixen, bueno, todos, imos facer unha cousa. Imos desfilar como se fora no exército. De 3 en 3. E todos cantando.
Entramos polo portal para dentro, e a moza, oi, aplaudíndonos, porque entrábamos tantos mozos, e non parábamos de entrar, veña. E despois para a ruada. Éramos moitos, e despois para a ruada. E claro, ibades contentos. Íbamos contentos de beber, viño blanco, con azúcar, mandaba carao. E cando empezaches a ir ás ruadas, tiñas, non sei, 12, 13 anos. Eras un neno De ainda. 14 xa me gustaban as mozas. Ibache preguntar eu, porque... Xa me gustaban as mozas, xa acompañaba as algo, se era cerca, senón ainda tiña medo por aí ao lobo, de noite. Miñas pobres. Para volver, Miñas pobres. de 14 anos. Pero o medo corría. Pero xa era facía andar arredor das colunas nos cobertos cando chegábamos. É como se fai Antes de andar... entrar para dentro. Como se fai andar a unha muller alrededor das columnas? Porque queríalle meter mano. Era chiso. Entonces ela escapábame. Iso con 14 anos? Sí, con 14 anos, de verdade. Como serías con 32? Despois xa era veterano, de 32 xa era veterano. Despois non facía falta. Despois non escapaban. Mira. Pero éramos rapaces. E claro, as vellas non facía máis que atende ti no cos mozos somos moi pillos, e despois engañamos e tal. E estaban máis endoutrinadas as mozas que nós. Nos que nos aprendían eran os mozos veteranos. Cada éramos máis chavalas, 16, 17. Que vos decían? Que había que facer que? Meterlle mano dunha maneira, doutra, bueno, ilas esquentándolo, dicindo o natural. Xa. Ilas esquentando antes. E elas decían de todo o contrario? Era verdad que se quentaban, pero eso era cando un era máis veterano. Primeiro quentabanse, despois, a volta de tempo, iba ainda pouco a pouco. Iba todo. Para todo hai que saber. Todo. Claro que sí. Para todo hai que saber. Eu aprendi a capar a contar as porcas, e máis os porcos. Pois as mozas, para chegar algo, había que disfrutar. E agora, mira que fácil é. Nós íbamos os mozos ás mozas, pero agora van as mozas aos mozos. E xa van prondeiras dormir con eles ás casas. E iso está ben ou non? Eu parece-me que está ben, que disfruten de novos. Eu penso que está ben, para mí sí. É moito demais, pero bueno. A ver, está ben ou é moito demais? Bueno, charche ben, pero a mí gusta así. Porque eu tamén era hímaro, e tamén me gusta que sean todos, que todos disfruten de novos, que despois de vellos non se disfruta nada.
traballaba moito millo, Cada 2 horas, un claro de millo. De ao pé de 100 ferrados, de bulla. Dunha casa para outra, levabas a mao, así, por exemplo, desta casa para esa outra, ou así. Ese era deste lugar, daqui, para a araña aí para baixo, levabas coas vacas. Aí botas o millo encima. Isto cribo, ves? E sale o millo limpio por ali para un saco ou por onde se queira. 2 personas millo metendo espigas, unha dun lado e outra do outro, porque entran as espigas por 2 sitios á vez. Manolo, Daniel, siguen solteros. Puñeron os rapaces, como que eran empresarios eles, empresa Cortito. Ahora están casados. Tes 7 fillos? Sí. E ningún tes 7 fillos é nin gaiteiro nin capador? Non. Aprendeu o capador e xa empezaba a dar moi ben un marbello, mira. E iba a ser bo, que é listo, que nin Dios tamén, Son todos, grazas a Dios, saliron moi listos todos. O teu avó, cando che regalaron a gaita, sí, dicíache que a veces facías como os gaiteiros do Soutelo, non era? Sí, decía, cando eu andaba empezando, decía, a ver se aprender ben, que os gaiteiros do Soutelo vino eu dunha vez na estrada, e o meu fillo, un pasacalles que daban pola estrada abaixo, e todos dos balcóns aplaudindo e botándolle pesos en plata, andaban feita a coller os pesos en plata. Mira, daquela, a plata que valía. E non me regalou a min 20 pesos en plata. Como se chamaba o teu avó? Antonio. E teu pai? Cortizo Troitiño. E teu pai? Meu pai, José Cortizo García. Antonio, José e Ramiro. Sí. 3 xeracións de... Porque o meu abuelo era padriño meu. E resulta que dixeron ali nun pueblo deixando xa a iglesia. Señor Antonio, como lle vai poñer ao neto logo? Como lle vai poñer? E dixe, poñerei o meu nombre. Poñerei Antonio. Home, pois eu, despois usted vañe chamar Antonio Vello e el Antonio Novo. E dixo, pois logo xa non lle poño. Muño. Limpeiro. Dei premiación e despois estaba novo, pero tiña algo, e pouco. Por dentro, premiación e por fora, e despois pintura. Non moi mudiña, sabes por qué? É para os porcos. Entón, as máis bravas. Cuidado nos rebaledos. Non hai luz aquí? Non. Ruero e o cabre, e agora acabou de vir o electricista e non veu. E agora tiña que vir. Churra! Vou salir rindo aquí, caraguas. E como é a vida con 78 anos? Como é? Sí. Bueno, É divertida? É máis tranquila? Como é? Bueno, tranquila, se tes tranquilidade, é tranquila. E non traballas, e panchalo tamén para iso pagamos antes, e tes cartos para ir onde queres, para te vestir, para ralar se cadra algús ou para o que fa falta. Os cartos son importantes? Son. Os cartos son importantes porque se vai un home sin cartos xa é como se levara moito medo. Xa vai acojonado, sin cartos. Iso é verdade. Indeo ás veces, digo, levo moi poucos cartos, vou coller os máis. E se che tocara o gordo de Navidad? Eu agora case... Que farías con eso? Repartíllos aos fillos. Mira, eu repartíllos aos fillos. Para min chamo que iso. Home, quedaríame con algo se cada así. Pero vídeos de repartir a todos. Bueno, que lle vas pedir aos reis? O rei? Os reis magos, que lle vas pedir? Magos. Salud e suerte para todos. Outra cousa niña pido. E a vida, que lle queres pedir á vida? A vida é que duras un ano máis para poder andar algo de diversión por aí. Tamén, que duras un aniño máis. Divirteste agora? Si, se vou por aí, divirteme, paso ben o tempo con moitos. Eu paso moi ben porque conozo moitos sitios. Eu vou por unha festa adiante, por medio da festa, é un hola Ramiro, outro hola Ramiro, elo, como estás? E ven cara a min, e ás veces teño que tratar eu de marchar e enseguida topo con outro máis adiante. E nada, quedo falando con eles. Eres como unha silva, enganchas en todo. Enredo o meu tempo así coa xente.
Como cousa xa chámonos moitas cousas, non sabes? Ainda se podía vivir mellor, porque agora que cobramos unha pajiña. Pero o corpo non pode comer moitas cousas. Bueno. Aí está. E ainda vou comendo de todo tamén. Vai cada tarta, que sabe que é unha maravilla. Cociña ben, carallo. Ostras. Mira, vale máis esta muller que tiña a comida ao seu punto ca canto vale todo canto temos. Pero antes dela tivo moitas mozas, boas. Tivo mozas pronto. Pois ainda falamos 8 anos. No, casi 9. Mira, ela acorda de mí que era faladeira e pasabas moi ben o tempo da ela. Contestaba, volvía ti a contestar, volvía ela outra vez a tal, cada un tornaba do seu, non sabes? Eu tiña moitos mozos. Tiña, pero... Para mí era máis formal. Pero depois, ao que fun eu, plantaron, xa non... A mí todos me querían ben por aí, e xa non me metían competencia, non trataban. Disfrutaches moito con Sara. E máis con outras ben tempo antes, con moitas, con Pero varias. con Sara máis. Bueno, porque estivo máis tempo sempre. Claro. Non sei como eran as outras, pero Sara debía ser moi guapa para... Era ben feita e, ademais, moi alegre falábamos, e seguíache unha contestación moi ben, eu facía unha pregunta, ela contestaba, e despois arrancaba ela con outra, pero outras iba por delas. Faláballe calquera cousa, contestábame, pero despois non sabía arrancar con unha palabra para diante, decir, pois, isto ou aquilo. E non íbamos a falar das vacas, como decían algúns mozos que iban por dar mozas que non facían máis que a falarlle das vacas. E así as mozas aburríanse de nos querían, e máis éramos mozos varios. Eras pillo ti, Claro, home, non iba a ser, tiña que ser, iso non... xa, para ser tonto... Ai, mira que bonitos son estes. Claro. Mira, ten 3. A mí gusta moito andar a eles. Este é un champiñón. Un champiñón, pero se está un pouco pasados. Xa non valen para comer. Sara conocer moito mellor. Porque eu se cada quedaba así esperando no coche ou iba un pedaciño e ela iba por ali adiante e conocías todo. Claro. Por as carballeiras adiante. Eu fíame das que collo eu na miña man. Candala ao loro. Sí. Como as hai parecidas. Se cadra vai picar un onde non debe. Din que son moi venenosos, que matan a un. Non sei. Hai algo así. Eu máis non quero morrer. Non, pero temos que ir cando sea. Cando non chega a vez. Nada. Algúas mozas, por exemplo, non eran máis amigas de besar que ela era cando era moza. Cando era moza, queríalle dar os besos, máis ou menos, e eu repetíaches, pero non como outras que remangábanse nun e veña a besarte. Sí, algúas sí. De verdade, como si. Dixo eu, pero eu quero che ben, hijo. Ala, para ver que se dou lo.
Aos 78 anos, un pensa máis nun ou nos que veñen atrás, nos fillos, nos netos? Bueno, eu penso máis en min, que me quedan poucos anos para ir para lá, para outro mundo. E iso dache medo? Non, medo non. Eu nunca tive un medo a morrer, nin eso. Pero, vixo que morren moitos, a los máis novos ou outros máis vellos, e digo eu, bueno, agora hai os anos, hai que ir indo. Pero ainda che quedarán moitas cosas por facer, non, Ramiro? Ese cadre ainda me quedan 7 ou 8 anos. Ainda tens que seguir capando un pouco máis. Entre mentes poides, yo. Entre mentes de conducido, voulle. Eso non se é moito tal que me leven. Ou que veñen por min, que sí, claro que veñen. Disfrutaches máis de gaiteiro ou de capador? Bueno, disfrutei máis de capador porque collín cando iba empezando a tirar do conocimento e máis ganaba cartos e vestíame ben e tiña cartos para disfrutar cos amigos por aí e traía cousas para a casa. Mira, de gaiteiro estive un contento. Naquela juventud nova, moi alegres. Pero de capador pasei moito mellor. Divertíame coas mozas, coa xente toda. Que suerte tes. Pasei como mozo, de caseime e como mozo. Outra tal que despois sabían todos como casara, non sabes? E non podía meterme por solteiro, eso non me gustaba tampouco. O sexa, que estás moi contento co que fixeches. Sí, moi contento. Tocasme outra vez, para acabar? Toco. Tipo coa forza agora. É que ben a tocaba ben. Que non é que dije eu que tocaba ben, é que tocaba ben. Non? Chegabas a casa, tiñan o porco ali xa, ou a porca. Eu chegaba a casa, a mula xa tiña acostumbrada que onde había unha cancela, jurraballe así co peito ou co fociño, e se me abría a cancela, e a cancela volvía a cerrar de seu. Anda. De ser de entrar para un agro ou así, para ir ao atallo. Canta xente podía agarrar ao animal? Se era moi grande, de ser de 100 kilos para arriba, isto se cara chamaban 2 ou 3 veciños. Se cara había 2 detrás e 2 na cabeza. Deixeme ver. Pínchalo con isto. Sí, coa cuchilla. A julla e a cuchilla. Mira, collo así, mira. Así ou así, mira. Pero así se queda máis práctico, pínchalo así. Collo o gaviña e prétalo ben para que faga duro. Entón farlle ras, e xa sale o ben para fora. Como tens os dedos apretando para que faga duro, ves? Sí. Está apretando, e pincho aí ras, e xa se bota o gaviña fora. O secreto? Bueno, o capador, aprendendo o que queres aprender, un novicio, vai explicando como é. E vai corrigindo, vai practicando, capando, e o capador, veteranos, enseñalle como, vai enseñando como se fai. Eu, con esta ajulla, con esta cuchilla, teño ganado moitos cartos. Aí. Ajá. Así. Agora que agora Ramiro, agora o noso. Ola a todos. Cando eu era pequena, había un son que aterrorizaba os nenos. Era o chifro do capador. Normal, porque cando se poñían a capar os animais, os pobriños berraban e os nenos marchábamos aterrorizados. Pero, de feito, o capador era unha figura moi importante porque coñecía as persoas, os lugares ás veces moi afastados que percorrían da cabalo, a pé ou en mula. Bueno, por que vos conto todo isto? Pois porque o protagonista desta noite é gaiteiro e capador, o cal xa nos parece un luxo auténtico. Esta noite, con Ramiro, que é como se chama o protagonista, imos falar de música, de cando tocaba cos veciños con 6 ou 7 anos, de cando as mozas os contrataban para ir a animar as ruadas, de cando os contrataban para ir ás festas, pero tamén queremos que nos fale do seu oficio. Así que, se algún de vos non sabe moi ben como era iso de capar os animais, que quede, porque esta noite en Galalá temos o capador de Muras. E digo eu, os gaiteiros aprendían a forza de tocar, repetir, e a ser capador, como se aprendería? Aquí me presento eu, Ramiro Capadori. Sempre fui moi divertido en...
ainda son algo, pero non tanto como antes. Era bailadori, cando se podía bailar ben, nas pernas, que agora non queren bailar, era algo pillo para as mozas, algo de todo. Algo de todo, sí, señor, porque dicir só deste home que ten corte de capador non é exacto. Ramiro é bonachón e alegre, sesgos dados pola profesión. Capando coñeceu xente e historias. O seu territorio ia desde Forcarei ata Silleda, iso si, casa por casa. Pero o capador naceu en Muras, naceu, medrou e reproduciuse ata 7 veces. Para alimentar semellante prole criou gando e cultivou a terra. O tempo sempre o aproveitou ben, porque de novo capaba polo día e ia arruadas pola noite. Aquelas xuntanzas nas que Ramiro tocaba empechado e cantaban aberto para que as mulleres o oísen ben, porque habendo mulleres, o capador sempre ia ás festas acompañado dun elemento delicado e íntimo que manexaba e manexa con mestría e que ama profundamente. Para min a gaita é moi divertida. E se afina ben mellor e se sinto outros gaiteiros tamén moi... Gustaba moito oílos. Cantos máis gaiteiros oi, máis me gusta escoitalos, como tocan. Dos dantes a máis de agora. Éramos pequenos, tiñámoslle moitísimo medo ao capador. Sí, era verdad. Ti víalos correr cando chegabas? Vía. Eu iba de cabalo e vían, sacaba o chifro. En primeiro non, pero que sacaba o chifre e tocaba, vía que ni Dios, labraba. Eu, non, meus amiguinhos, volvede para aquí que eu non vos fago mal. Volvede para aquí, eu non lle vi nunca a cara ao capador, eu corría. Houve un capador vello, metíase moito con rapaces, e dicíalle, vinde para cá, que se leva aquí 2 na alforxa e ainda me faltan outros 2. Daquela, pero era así, era un home malo, non era cariñoso para os rapaces. Mi madriña. Tes o chifro aí? Teño. O chifro que era de teu pai e de teu avó? Sí, telo? teño. Como era o asunto? A xente chamábate á casa ou que? Como se facía eso? Porque antes non había teléfonos. A xente, eu iba ás feiras, a Bandeira, a Silleda, por aí a Forcarei, e a xente iban moitos á feira, e outros iban por avisar o capador. Canto cobrabas por capar? Vouche dicir o que fixe un día antes de comer. Sí. Salimos daqui á mañán e fomos comer a Silleda a 1:30. 14.500 pesetaradas. 14.500? Sí. Á tarde fixemos outras 12 ou 13, ao menos. Mi madriña. E non dei terminado, xo, senón facía 30.000 pesetas. Eu andaba con unha mula ben aparelladiña, esquiladiña aquí, todo así, un risco da clean, non sabes? Bueno, entón ti chegabas